Pois todo preparado para que hoxe o noso profesor de Cambra e Sergio lle mete unha boa entallada ao noso bote. E se vos tamén queredes vivir a emoción de estar nese quinto chanzo, como sabedes, tedes que chamar o 618388087, teléfono que está sempre disposto para vos, para que veñades ao Atrápame, e quen sabe se le vedes os cartiños que hai en xogo. Amigo Sergio, preparado? Preparado. Hoxe temos 42.200 eurazos que poden ir con él e os Gallá Calavalla, que poden dar unha impulsión aí a ese futuro universitario aí dos cativos. O Gallá. O Gallá que sí, pero para iso, como sabes, baste enfrontar a 5 preguntas, e por cada pregunta que acerte levará 100 euros. Se acerta as 5, leva todo o que temos no bote. Pero para iso temos que saber que categorías son coas que xogamos hoxe. Preparado, Sergio, que chimos preguntar no día de hoxe por xornalismo, danza, tecnoloxía, bandeiras e deporte. Vale. 60 segundos por diante, a mellor das sortes. Imos. Grazas. Pois viña concentración e tempo. Xornalismo, que canle de televisión estadounidense é coñecida como o pavo real? CNN. Non é correcto. Danza, que española foi a primeira muller en dirixir o ballet de San Francisco? Sara Varas. Non é correcto. Tecnoloxía, que compañía comercializou o primeiro teléfono móvil? Nokia. Paramos o tempo. Ainda quedan 41 segundos por diante. Veremos se Nokia, mítica marca de que tuvemos igual moitos aí nos 90. Sí. Boas baterías, aquí ainda aguantaban bastante. Duraban toda a vida. Veremos se esa marca que comercializou o primeiro teléfono móvil. Quedanos bandeiras e deporte por diante. 41 segundos. Seguimos, Sergio? Vale. Pois veña concentración. E tempo, non é correcto. Bandeiras, de que cor é a bandeira que na Fórmula 1 obriga a deter a carreira? Vermella. É correcto. Deporte, que español logrou o ouro en esquí de montaña nos Xogos Olímpicos de Inverno en 2026. Non o sei. Paso. Paramos o tempo. Parámoslo medio minuto que ainda lle queda por diante a Sergio. Temos que ir pensando nese español que logrou o ouro en esquí en montaña nos Xogos Olímpicos do 26, nos de inverno. E agora íamos volver ás categorías que xa lle preguntamos. Temos aí xornalismo, que canle de televisión de Estados Unidos é coñecida como o pavo real. Tamén sabemos que Sara Varas non foi na categoría de danza a española, a primeira en dirixir o ballet de San Francisco, e temos que buscar esa marca de telefonía móvil para a categoría de tecnoloxía. Preparado para continuar, Sergio? Sí. Ou queres que se repita alguna cousiña máis? No, perfecto. É lo máis ou menos claro? Sí. Pois veña, toda a sorte do mundo, prepararse e tempo. Xornalismo. A Fox. Perdón? Fox. Non é a Fox. Danza. Paso. Imos a tecnoloxía. Motorola. É correcto. Deporte. Non o sei. Paso. Imos logo a xornalismo. Canle de televisión. NBC. NBC é correcto. Danza. Española, primeira muller en dirixir o ballet de San Francisco. Marta Bairas. Non é correcto. Deporte. Carlos Penedo. Carlos Penedo non é correcto. Danza. Ai, ata aquí o tempo. Moi ben ese minuto final. Moi ben xogado por parte de Sergio. Moi ben esas dúas respostas. Mira, faltounos en deporte Oriol Cardona, que foi o que gañou esa medalla de ouro en esquí de montaña en Xogos Olímpicos, e quedábanos Tamara Rojo, que foi a primeira muller, a primeira española muller en dirixir o ballet de San Francisco. O resto, moi ben, 3 de 5. Parabéns, Sergio, así que esos 3 acertos danlle 300 euriños que van pro peto aí do amigo Sergio. Moi ben xogado. E no próximo programa, máis oportunidades de seguir gañando cartiños. Xogaremos no próximo Atrápame por 42.300 euros. Así que non o perdades, agardo por vos. A la festa. Moi ben, aí ese NBC ao final.